Con este vídeo tutorial vamos a aprender unha serie de operacións básicas como é a ordenación de datos atendendo a algún criterio, por exemplo, alfabéticamente. Vamos a aprender a aplicar o formato condicional e, por último, representar os datos empregando un gráfico circular de 3 dimensións. Para o resto de operacións que aparecen neste listado, usaremos os coñecementos que xa traballamos en videotutoriais e prácticas anteriores. Comezo ordenando os datos alfabéticamente. Para iso selecciono este rango de celas, vou a datos e en ordenar intervalo pido que me ordene segundo a columna A. Isto se pode cambiar. Podería pedir que me ordenara segundo a columna B, por exemplo, e en ese caso me ordenaría pois de maior a menor nota ou de menor a maior nota, de acordo a como configurara eu esta opción. En este caso o que me interesa é a ordenación alfabética, así que simplemente fago clic aquí. E agora comprobo que efectivamente se realizou a operación. Vexo Álvarez, Armesto, Blanco, Castro, González, Lema, etc. Todos os datos están ordenados desde o A até o V alfabéticamente. Continuo con opcións de formato e o seguinte é aliñar a columna A á dereita. Selecciono a columna A facendo clic na cabeceira onde aparece A etiqueta da columna, vou aos distintos tipos de aliñamento e selecciono dereito. Vou aproveitar tamén para facer un pouco máis ancha esta columna e que non queden os datos tan axustados. Aproveito tamén para modificar as dimensións da columna B e da columna C. E a continuación me pide que centre estas dúas columnas. Por tanto, selecciono B, selecciono C, me vou ás opcións de aliñamento e selecciono centro. O seguinte paso é facer que a cabeceira apareza en negrita en todas as columnas. Selecciono a primeira fila, as celas A1, B1, C1 e marco a opción negrita. E agora aplicarei as cores alternas para ter unha lectura dos datos moito máis clara e cómoda. Entón, me vou aquí, selecciono todo o rango de datos e en formato escollo cores alternas. Isto xa o vimos nun tutorial anterior, que, bueno, podemos facer unha serie de modificacións, podemos facer que a cabeceira teña unha cor diferente ao resto de filas ou non, simplemente quitando ou poñendo este tic e ademais marcar, facer unha escolla de cores diferente a que aparece aquí. Lembrade que tamén podemos seleccionar as nosas propias cores, dicindo cal queremos para a cabeceira, cal queremos para a primeira fila, segunda, bueno, filas impares e filas pares. E unha vez está xa seleccionado, marcamos como feito. Eu vou quedar, pois, por exemplo, con esta selección de cores. Marco feito ou pecho esta venta lateral e fago clic fora da táboa para visualizala correctamente. Como podedes ver, temos tres columnas. A columna A contén os nomes do alumnado, a columna B as súas notas, as calificacións, e a columna C unha valoración, que é A no caso de que a nota sexa igual ou maior que 5 e é S no caso de que a nota sexa inferior a 5. Imos aplicar formato condicional na columna C para que as letras A e S aparezan de forma automática en diferentes cores. Seleccionamos os datos contidos na columna C, imos ao menú de formato e escollemos formato condicional. O primeiro que vemos é o intervalo no que se vai aplicar ese formato condicional, que podería modificarse aquí ou podería modificarse aquí sin máis que pinchar e arrastrar a conveniencia. A continuación veñen as regras de formato, que basicamente son condicións que teremos que comprobar se se verifican en todas as celas do intervalo seleccionado. Se desplegades aquí podedes ver todas esas condicións, todas esas regras de formato, e nos imos escoller unha que se axuste ao que queremos facer, que é determinar se nas celas dese intervalo hai unha letra A ou unha letra S. Así que escollo o texto contén e verifico se contén a letra A. Se observo esta zona da folla de cálculo, vexo que todas as celas da columna C que conteñen A aparecen agora sombreadas en verde. Isto sucede porque o formato por defecto establece
que a cor de fondo debe ser verde, pero por suposto isto podemos cambiálo. En fondo vou pedir que non me poña ningunha cor, porque desa maneira me respecta o formato de cores alternas que configurei ao comezo do videotutorial. E ademais vou facer que o texto, é dicir o A, apareza de cor azul. Eses cambios que acabo de facer poden verse a este lado. Vemos que os A's aparecen azuis e que o fondo xa non é verde, senón da cor da fila que toca, ou branca ou azul. E agora lle dou a feito para que se me garde esta primeira regra do formato condicional. Me queda agora establecer unha segunda regra para aquelas celas da columna C que conteñen S. Fago clic en engadir outra regra, vexo que o intervalo se mantén porque non modifiquei nada aquí, me vou a regras de formato e pido que o texto conteña S. E agora, igual que fixen antes, en formato vou eliminar o fondo para manter a cor de cores alternas do formato que establecen ao comezo do videotutorial e vou pedir que os S aparezan en cor vermella para destacar aquelas notas que son suspensas e lle dou a feito. Vexo que agora teño dúas regras, unha regra para as celas que conteñen o texto A e unha regra para as celas que conteñen o texto S. Vou pechar esta ventá lateral e virme a miña táboa. Vemos, por exemplo, que Marco Rodríguez ten un 4,1 e que por eso a valoración na columna C é S de suspenso e que a parte ese S aparece en vermello. Imaginemos que a profesora decide que con un 4,1 Marco debería aprobar e que decide cambiarlle manualmente a súa nota e escribir A. Vemos que, como todavía non apretei o Enter, ese A aparece en vermello, pero no momento en que eu apretei o Enter, como se aplica o formato condicional, debería cambiarse automáticamente a azul. E aí sucede. Da mesma maneira, imaginemos, pois, por exemplo, que María Armesto, que ten un 4,6, finalmente non vai ser considerada aprobada, sino suspensa. No momento en que eu escriba na cela C3S e lle dé ao botón de Enter, o S vai aparecer automáticamente de cor vermella, sin que eu teña que facer nada máis, porque o formato condicional se encarga de cambiar esa cor. E efectivamente sucede. Vou desfacer eses dous últimos cambios na táboa, desde aquí e desde aquí, para facer unha última operación que é representar mediante un gráfico circular de 3 dimensións estes valores, o resultado da columna C. Selecciono o rango de datos que quero representar e fago clic no botón que me permite abrir o asistente para gráficos. Xa sabemos que por defecto nos vai crear un gráfico que en este caso é un gráfico circular, pero nós queremos un gráfico 3D, así que desplegamos e baixamos até atopar o gráfico que queremos, que sería este gráfico circular en 3D. Nós sabemos que todos os elementos desta gráfica son editables e modificables. Pois, por exemplo, empezamos co título, que non quero que poña reconto de valoración, senón simplemente valoración. Tampouco quero ter unha gráfica tan grande que me tape os datos que teño nas columnas A, B e C, así que vou reducir o tamaño desta gráfica simplemente pinchando e arrastrando. E agora, pinchando nela, tamén podo desprazala. A última operación que me queda por facer de acordo con esta lista é cambiar as cores da gráfica. Para iso fago clic sobre ela e, por exemplo, aquí lle vou dar esta cor a azul. E esta zona, simplemente facendo clic sobre ela, me aparece tamén a cor que aparece por defecto e escollo verde. E con isto remataría a práctica.